Son Manuel, veño do Departamento de Botánica e o que vos quero contar hoxe é con esta pregunta quedaremos en amieiros. Como decía o presentador, os amigos son os alisos, son estes árbores que forman os bosques de ribeira nos ríos. Por que nos facemos esta pregunta? Supoño que vos decataríades todos de que nestes últimos anos estamos a ser testemunhas de como van morrendo moitos árbores que están ao carón do río e sabemos por qué. O ataque dese fungo que se chama Phytophthora alni, que é un fungo que penetra pola raíz do árbore e vai comendo, vai apodrecendo a raíz e o que fai é que o árbore empece a perder vigor e morra. E os síntomas que podemos ver nas árbores que están afectadas ou xa mortas son uns exudados que se forman no colar da árbore no trezo inferior do fuste, que son unhas manchas de color oscura ou negra, e despois podemos ver como a árbore vai perdendo a folla, vai morrendo, van empezando a aparecer ramas secas e ao final morre. Entón, non sabemos que é polo ataque deste fungo, pero nós o que queremos saber é por que este fungo ataca. Porque en condicións normais non debería atacar e queremos saber como penetrou, que ciclo ten, por que está a pasar isto. Porque nos decatamos de que afecta de maneira moi desigual. Nos podemos ver ríos que están con moita incidencia, cos árbores case todos mortos, ou un regato ao lado que non ten ningún árbore afectada, árbores que están sanos e o carón del outro que está totalmente morto, entón non sabemos a que obedece ese comportamento da enfermidade. Entonces, nós o que comenzamos a facer foi un estudo, temos un convenio coa Confederación Hidrográfica do Miño-Sil, empezamos a hacer un estudio partindo, non se ve aí moi ben, utilizando como ferramenta a dendrocronoloxía. Para os que non saibades o que é a dendrocronoloxía, é unha disciplina que o que fai é estudar os anéis de crecemento das árbores e as técnicas que se empregan para extraer información deses anéis, vale? Entonces, para non perder moito tempo, o que facemos é extraer testigos ou cores cunha barrena que é un cilindro hueco que se vai metendo no árbore, sacamos un canutillo de madeira, preparamos a superficie para ver ben os anéis e despois, en análisis de imaxe, medimos todas as anchuras deses anéis. Por que os anéis son importantes? Porque neses anéis, todos os eventos que teñen lugar ao longo da vida da árbore quedan registrados na súa anatomía, concretamente neses anéis. Entonces funciona como unha caixa negra onde podemos ter un montón de información. Nos, cando medimos esas anchuras, o que extraemos é unha representación gráfica que se chama curva de crecemento, e que cando é a curva de crecemento dunha árbore, chamámoslle unha serie individual. Vale, entón, aquí, o que estamos a ver é os picos cara abaixo son anéis estreitos, como podedes ver aí no 2004, e os picos cara arriba son anéis moi anchos, como o 2006 ou o 2007. Entonces, con un montón de curvas da mesma localidade, porque non sabemos que as árbores que crecen en unha zona próxima teñen un patrón de crecemento similar, formamos unha cronoloxía, que é, digamos, a curva do crecemento medio de todos eses árbores. Entón, nos con esta técnica o que fixemos foi construir 17 cronoloxías de aliso, de amieiro, elixindo esas 17 cronoloxías están dispersas por toda a demarcación hidrográfica Miño-Sil, entre as cuncas do Miño, do Sil e do Limia, e o que fixemos foi intentar buscar zonas onde non houbera afectación desta enfermidade, para ter árbores sans onde puidéramos ter un patrón de crecemento puro, digamos. E o primeiro dato que extrausemos coa dendrocronoloxía foi as idades das localidades. Como podedes ver, as que están marcadas en vermello serían localidades con unha idade moi avanzada. Vale, pois preto de 100 anos na rúa ou preto de pasando os 70 anos en Friol, en Monforte, e despois series moi juveniles
como a de Ponferrada ou a de Xinzo. Entón hai moita diversidade, pero o que nos atopamos é que temos unha idade maior da que esperábamos, porque pensábamos que non pasarían dos 60 anos como moito e tal, e este dato contrasta co carácter pioneiro que ten a especie. Inda que a bibliografía di que pode vivir entre 100 e 150 anos, é unha especie pioneira e pensábamos que tiña que vivir menos. Vale, o seguinte dato que encontramos foi que facendo un análisis estadístico, un análisis de componentes principais para ver o grado de similitude da información que ten cada cronoloxía, o que atopamos foi que as cronoloxías se agrupan en un grupo situado no norte, aí, outro grupo situado no sur de Galicia e outro grupo situado na zona do Bierzo. Vale, isto significa que son esos grupos de cronoloxías, cada grupo recolle unha información moi diferente da que recollen os outros. Iso é moi interesante para a hora de facer relacións co clima ou a hora de facer outros análisis. Vale. Outra cousa que nos encontramos foi o observar esas curvas de crecemento, esas cronoloxías, esas representacións gráficas dos anéis, encontramos que había diferentes patróns de crecemento. Nos escollemos sempre cronoloxías con árbores sans e o que nos atopamos foi que se comportaban de maneira moi dispar. O primeiro que vemos foi que encontramos 5 cronoloxías moi boas, de moi boa calidade, as que están marcadas cos arboliños. Moi boa calidade estadística, poucas reducións de crecemento, unhas series casi óptimas para poder estudar estas cousas. Nesas localidades, todas as árbores que formaban parte da masa eran árbores moi grandes, moi vigorosas, moi sanas, sin evidencia ninguna de enfermidade. Entonces, bueno, se supón que coinciden tamén bastante ben con esas cronoloxías onde se ve que están próximos á madurez, que teñen máis de 70 anos, 90 anos. Pero, cando seguimos a desengranar todos os patróns de crecemento, dímonos conta de que nestas 3 localidades do norte pasaba unha cousa curiosa, e era que había unhas reducións moi extremas e sincrónicas nas 3 localidades, inda que aquí no mapa pode parecer que están moi cercanas entre elas, xeográficamente están bastante lonxe. Entón, é moi difícil que isto sexa por unha intervención humana, por unha corta, vale? Podédelo ver aquí nos anéis como esas reducións correspóndense aos anos 66-67, ou 1966-1967, 1976-77 e 1986-87. Entón, son 10 anos exactos en que ten lugar esa caída de crecemento. É algo moi curioso polo que digo, porque non parece que sexa por intervención humana, por manexo, e se é algo natural, temos que estudar e identificar que pode haber pasado aquí. Poido ser unha sequía, poido ser algún cambio no caudal do río, no réximen hídrico, non sabemos. Outra cousa moi curiosa que nos atopamos foi nesta localidade de Allariz. Vale, aquí nesta localidade, o patrón de crecemento era que a partir do 2010 hai unha reducción bastante importante no crecemento, pero sobre todo nese ano 2020 o que notamos, se vedes un anel moi pequeniño aí, xusto no borde, o que notamos é que todos os árbores teñen esa caída brusca de crecemento, ese decaimento xusto nese ano. Entón, eso nos indica que aí pode ser que a enfermidade, inda que é unha localidade que ten bastantes problemas sanitarios, é unha localidade que seguramente a enfermidade está empezando a facer efecto agora. Nesta outra localidade, no Carballiño, vemos outro patrón diferente. Vemos como hai unha reducción de crecemento entre o ano 65 e o 80, que despois as árbores recupéranse moi ben, e unha caída de crecemento tamén a partir do 2010. O 2010 é o ano no que parece que se empezou a registrar a incidencia de fitóctora en Galicia. Entón, podería ser que nesta localidade penetrou, e na outra penetrou nese ano. Nesta localidade, en Mos, o que vemos é outro patrón distinto. Aquí o decaemento do crecemento, que é un decaemento moi progresivo, comeza no ano 2016. Entón vemos que hai
uns comportamentos moi dispares. Pero o máis curioso é que cando collemos todas as cronoloxías, como podedes ver aí, aquí hai 15, pero son 17 cronoloxías, e miramos as tendencias no crecemento, nos decatamos de que a partir do ano 2000 todas as localidades presentan un decaemento no crecemento, incluídas esas 5 que comentara antes, que son as óptimas, as que non teñen ningún árbore mala, ou morta, ou con ningún síntoma de enfermidade. Co cal temos que saber que pasou nese ano 2000 para que a partir de aí todos os árbores experimenten este decaemento. Entón, volvendo á pregunta da primeira parte, quedaremos en amieiros? Pois eu non o sei e que queres que che diga, como dicimos aquí, non? Nós pensamos que non, porque as especies teñen moita resiliencia e se poden recuperar de cousas como esta, pero non o sabemos todavía, ainda seguimos facendo análisis, entón, se queredes saber se quedaremos en amieiros, hai que vir o Divulgaterra do ano que ven. Vale? Moitas gracias.